A exposición de arte multidisciplinar Pantoque Vía 1, Mar de Noia, que pode visitarse nas renovadas instalacións do Museo do Mar, mostra o día a día dun asteleiro e dos seus traballadores, a través de disciplinas como o debuxo, a escultura, a fotografía e o vídeo. Os responsables da exposición son Ramón Trigo e Eduardo Armada, que durante un ano conviviron cos traballadores do asteleiro Armada de Bouzas, de Vigo, para coñecer en primeira persoa a realidade desta profesión. Durante o acto inaugural, o alcalde Santiago Freire destacou o traballo recollido nesta exposición e as razóns que levaron o executivo a querer exhibila no Museo do Mar. Hoxe é un día importante para Noia, é un día importante para a localidade, é un día importante para a tradición marina, náutica da nosa localidade e tamén entendo que é un día importante para Galicia porque estamos a facer unha presentación de unha exposición que recolle pois unha parte desa tradición náutica, desa actividade mariñeira, desa actividade de fabricación de embarcacións que é tan importante e que ten un peso económico significativo na actividade económica desta comunidade autónoma de Galicia. A exposición promovida no marco do proxecto de cooperación interterritorial e transnacional Pasaporte Rema é unha iniciativa promovida por todos os galegos e financiada polo Fondo Europeo Marítimo de Pesca, que ten por obxecto a dinamización dos espazos de contido museístico atlántico. A mostra poderá visitarse ata finais de setembro en horario de mañá de 11 a 2 de martes a sábado e de 5:30 a 8:30 da tarde de martes a venres.